Leiro! Bos días esta 39 edición da Carreira Popular de Leiro. Neste día estupendísimo que estamos a punto de vivir. Estamos a pouquiños minutos de que dea comezo, como dixemos, esta 39 edición da Carreira Popular de Leiro. 10 kilómetros temos agora por diante e tamén a carreira de 5 kilómetros. Ás 10 en punto darase esa saída donde están metidas as categorías que van desde a F hasta K, incluída tamén a categoría E, que dará tamén saída ás 10 da mañá nesa percorrido de 5 kilómetros a categoría E, e as outras na absoluta de 10 kilómetros. Así que, señores, señoras, vamos collendo dorsais. Acordarse de colocar o chip. Se tedes o chip amarillo en posesión, pois nada, xo tedes. E se non, nos sobrevemos ese chip blanco. Se algún o perdeu, podemos acercarnos aí a carpa negra de Championship, que vos pode solucionar o problema. E son agora mesmo menos 5. Pa que isto dea comezo, pa que esta festa do deporte aquí no Concello de Leiro, neste entorno do Salgueiral, o carón do río Avia, donde teremos un percorrido de 5 kilómetros, donde os que van a categoría do 10K darán esas dúas voltas a este percorrido de 5 kilómetros, un recorrido moi bonito, que arranca aquí do Salgueiral, vai río abaixo polo marxen esquerdo, hasta chegar a ese Ponte San Clodio, a ponte moi bonita, cruzarán cara a outro extremo e logo irán por esa estrada que dá acceso a Leiro, meteránse polo medio do pobo, pasando ali por cerca do colexio, ao lado da biblioteca, ao lado da igrexa de San Pedro, pasarán tamén ao carón de Correos para baixar por onde o cine, ao chegar outra vez á rúa principal, meteránse á esquerda para ir cara a Ponte Esperera, despois baixarán á dereita o Paseo do Río outra vez, virán todo por esa zona do paseo, que é unha zona preciosa ao lado do río, pasarán polo centro de Leiro, pasarán todo o pobo polo centro e logo ao chegar á zona do cruceiro baixarán para o lado das pistas ao río. Esa virán aquí hasta Ponte San Pedro, pasando por lado da festa, do campo da festa. Ese percorrido de 5 kilómetros, un total de 2 voltas porque van a os da categoría do 10K e unha soa volta para a categoría do 5K. Así que, corredores, corredoras, vamos quentando motores! Moi bons días tamén a Badalnovas, que aquí vai estar para cubrir esta proba deportiva. Grandes todos os anos aí tamén dando difusión, gracias a eles. E gracias a todos esos voluntarios que están por aí situados para que esto dé a comezo. Señores, estamos a 3-4 minutos de que esto comece. ¡Vamos!
tú lo sepas que me roncan los timbales. Y dale, dale, dale bien, dale. Calle, mira cómo ven salir. Dale, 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 dale bien, dale. Pa' que tú lo sepas que me roncan los timbales. Y dale, dale, dale bien, dale. Calle, mira cómo ven salir. Dale, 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 dale bien, dale. Pa' que tú lo sepas que me roncan los timbales. Y dale, dale, dale bien, dale. Calle, mira cómo ven salir. Dale, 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 dale bien, dale. Pa' que tú lo sepas que me roncan los timbales. Y dale, dale, dale bien, dale. Calle, mira cómo ven salir. Dale, oh, say, oh, say, oh, say, oh, say, oh, say, get on the go. Señores, también tenemos aquí este streaming. Podemos seguir en directo esta carreira, aparte agora mesmo que están retransmitindo en directo estas imaxes, todo aquí da zona do Salgueiral. A verdade que é precioso, precioso entorno. Eu teño aquí o privilexio de ter unha pantalla onde estou vendo en directo e estar vendo toda esta zona do Río Avia, o Salgueiral, toda esta organización que está aquí montada cos arcos, con esta saída a meta que vai haber despois aquí deste 10K e 5K, e tamén despois, ao rematar esta carreira, ás 11:30 temos a carreira de 2 km, ás 11:40 de kilómetro e medio nas outras categorías. E bueno, pues tamén temos as categorías dos prebenxamíns, pitufos, eso todo durante a mañá, así que temos gran festa. E agora, corredores, vámonos indo a esta liña de saída. Recordamos, categoría 10K teñen dúas voltas a este percorrido. Llano rápido, Cabo de Peñas hoxe tamén vai pelear aí por ese triunfo de por equipos. Recordade, teñen que ir 7 integrantes, puntúan os 6 primeiros. Gran participación, aquí temos estes 300 na absoluta de 10K, en 100 e pico na de 5K. Recordade, 10K dúas voltas, na de 5K unha soa volta. Y ahora estamos esperando a que nos digan que está todo ok para poder dar esta salida. Recordamos que pueden seguir por streaming en riguroso directo esta prueba. Temos xente que leva cantas edicións correndo. Levamos 39 edicións e xente como Pescas e algún máis que vexo por aí leva moitos anos vindo aquí a correr a Leiro e non só pola presión. Aí temos a saída, señores, 39 edición, a disfrutar. ¡Vámonos! ¡Tirando! ¡Fuego! ¡Oh, febrero! ¡Hay que 300 mundo! ¡Sera! Seras, ¿quieres quedar contigo, Sofín? Ahí está arrancando esta 39 edición da carrera popular de Leiro. Recordamos tamén que podedes seguir na página de Championship resultados.live como vai a cabeza de carreira. No kilómetro 3 teñen un punto de control, unha alfombra. E aí estamos vendo todos esos participantes por esa marxen do río Avia, ese marxen esquerdo, dirección Ponte San Clodio. Estarán en esa ponte medieval que moi bonita, aparte está nun estado de conservación perfecto. Aí ese casco do Ponte San Clodio que é moi bonito, todo así empedrado. Aquí unha das zonas moi chulas para ir dar un paseo aquí a Leiro, todo este paseo fluvial.
Change is coming, brighter days are dawning. Set it goes, all you need if you wanna be free. It goes on and on and on and on and on. Keep your eyes to the sky above. You'll find there's a peace and a love that goes on and on and on and on and on. Keep your eyes to the sky above. You'll find there's a peace and a love that goes on and on and on and on. Aí seguindo ese streaming en directo que podedes seguir na página de YouTube. Poñedes Carreira Popular de Leiro 39, Carreira Popular de Leiro 2023 na propia página en YouTube. Podedes seguir esta carreira en directo. Ahora estamos vendo esas imaxes donde se están acercando xa a esa zona de Ponte San Clodio. Aí o máis grosso dos corredores, ese recorrido de 5 kilómetros que teñen aí por diante, donde parte deles, 300 participantes, van facer o 10K, donde dan esas dúas voltas. E hoxe temos moito nivel, xa solo o propio corredor local do equipo que organiza, que temos a Canda, José Canda, que vai ir moi ben, a Yesé tamén. A verdad que o propio clube ten aquí a corredores moi bons, os de atletismo arenteiro, parte moi importante desta organización, e tamén, como non, o propio Concello de Leiro, que o deporte sempre está aí apoiando, tendo un entorno precioso. Despois, pues bueno, ese apoio que dá os propios organizadores, os clubes, para poder levar a cabo este tipo de probas que teñen moito traballo de fondo, moitas horas de estar pensando, de non dormir. Así que a verdad que moitas gracias aí ao Concello por ese apoio para que se poda levar a cabo, pues, como neste caso, 39 edicións da carreira neste entorno de Leiro. Antes, anos atrás, estaban amigos do deporte de Leiro, e agora, pois, colleron o testigo, atletismo arenteiro, para seguir, que levan uns anos, para seguir con esta carreira popular que nunca se pode perder. Unha festa do deporte, un entorno privilexiado, donde non podemos deixar de disfrutar un evento destes, donde trae xente ao pobo, donde se dá a coñecer, bueno, eventos importantísimos que sempre acaban repercutindo. E recordámoslle a todos os que esteades de público que podedes seguir na página de YouTube, poñendo simplemente Carreira de Leiro, podedes ver pois en directo a proba. Aí veredes imaxes de distintas zonas da carreira. Levamos agora mesmo 6 minutos de proba, 6 minutos, ao ritmo que van aproximadamente, estarán xa no kilómetro casi 2, moi fuerte, unha carreira que, bueno, relativamente empeza moi llana, con así un poquinho de terra, donde, bueno, non é tan rápido como no asfalto, pero llana. E despois o tramo que teñen da carretera de acceso a Leiro, que é super llaniña, donde van a ir moi rápido. Despois teñen esa zona do centro do pobo, onde pasarán ao lado do lavadoiro, onde está a biblioteca, esa zona tamén moi ben restauradiña, que está preciosa tamén para ir a camiñar. A ver se en breves temos xa imaxes do centro do pobo, ese streaming
este seguimento en directo da carreira de Leiro. A ver a quen temos aí en cabeza. Temos a José Canda. Fixadevos esas imaxes que temos aí sobre Leiro. Que preciosidade. Vende aí todo o pobo, Río Avia, das zonas verdes. Vemos aí de fondo ese inicio, non? Da propia serra de Penacorneira. Ese inicio eses dentes de serra que van subindo hasta chegar ao alto de Penacorneira, que se non me erro estarán aí a 600 e pico metros. Unha zona tamén moi chula para vir a visitar. Aparte esa restauración que lle fixeron as sendas a esa zona de merendeiro ali en Penacorneira. Unha zona moi bonita onde tamén está ahora en auxe o boulder, ese estilo de escalada que fan con os colchóns e sin corda. Bueno, aquí un entorno moi bonito para eso. Llevamos agora 8 minutos 30 segundos e espera saber de onde está esa cabeza de carreira. Si non me equivoco, non vexo mal. A ver si sale algunha imaxe, si xa están aí polo centro do pobo. Levando os minutos que levamos, xa seguramente se están acercando a esa zona de Ponte Esperela. Shake your bum bum on the boat. Lift your hands up like you're floating. This a Caribbean rave. There are a million ways to be knowing this one. Shake your bum bum on the boat. Lift your hands up like you're floating. This a Caribbean rave. There are a million ways to be knowing this one. Hey, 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 we are rave, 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 RB. Hey, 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 yeah. Like Caribbean rave. Hey, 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 we are rave, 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 RB. Hey, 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 yeah. Like Caribbean rave. Like Caribbean rivers. The Caribbean side. Shake your bum bum on the boat. Lift your hands up like you're floating. This a Caribbean rave. There are a million ways to be knowing this one. Shake your bum bum on the boat. Lift your hands up like you're floating. This a Caribbean rave. There are a million ways to be knowing this one. Hey, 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 we are rave, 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 RB. Hey, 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 yeah. Like Caribbean rave. Hey, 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 we are rave, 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 RB. Hey, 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 yeah. Like Caribbean rave. Caribbean side. Aí estamos vendo nese streaming ese paso polo centro de Leiro. Aí temos Albino pasando aí polo centro. Levamos 12 minutos e casi 15 segundos. Mientras vemos pasando aí corredores polo centro do pobo.
a Praza do Cruceiro. Aí están pasando por ese arco corredores do atletismo arenteiro. Aí pasa tamén Xosé por ese arco. Aí estarán máis ou menos. Aí temos tamén a Luís pasando polo centro do pobo. Esa cabeza pensante, parte moi importante da organización desta carreira popular aquí de Leiro. Recordamos que son 5 kilómetros de circuito, 5 kilómetros de volta, donde os de 10 kilómetros darán 2 voltas, o sea que os veremos pasar aquí por esta ponte das Poldras unha vez e repetirán volta. E os do 5K xa virán directos aquí pa zona de meta. E bueno, a verdad que vos invito a todos a mirar na página de YouTube. Poñedes Carreira Popular de Leiro, 39 Carreira Popular de Leiro, e aí xa podedes ver en directo a carreira. Ahora mesmo estamos vendo imaxes aí da ponte colgante, imaxes dese paseo, donde desde esa perspectiva podemos ver como baixan pola rúa donde está o cine. E ahora estamos aí vendo como pasa Michel de Cabo de Peñas, acaba de pasar ir tamén polo centro. Ese punto kilométrico 3,5 máis ou menos. O sea que en breves estaremos a punto de velos acercarse aquí a cabeza de carreira a esta ponte y das Poldras. Tenemos aquí atentos, le vamos agora mismo 14 minutos e pico. Na verdad que poder seguir a carreira en directo desde aquí, podedes vos meter aí na página de YouTube e así podedes ir seguindo a carreira. Levamos eses 15 minutos, o sea que non ha de faltar moito, para que vexamos xa a cabeza de carreira acercarse aquí a esta liña de meta, tanto po 5K como para repetir volta os do 10K. Temos os xuíces da Federación Galega de Atletismo preparados, estaremos xa a piques de ver cabeza de carreira. E vemos a Raqueliña pasando tamén polo centro pobo, esa Praza do Cruceiro. Todos eses participantes, tanto do 10K como do 5K. Aí temos tamén a Elena pasando por ese punto do centro do pobo. E atentos, aí temos a cabeza de carreira cruzando xa esa ponte, facendo o ecuador da prova do 10K. Aí tiñamos a José Canda aí nesa cabeza. Aí vai acompañado e ese tamén aí cerquiña del. Aí temos eses tres en cabeza de carreira, xa nese punto kilométrico 5 con algo. E ahora en breves tamén tenemos que estar a punto de ver a cabeza de carreira vindo a meta deste 5K. Aí tiñamos tamén a Albino cruzando esa ponte desde o atletismo arenteiro. La verdad que todos aquellos que no nos fixestes, por favor, metedevos aí na página de YouTube. Mirad as imaxes en directo, simplemente poñendo Carreira Popular de Leiro, 39 Carreira Popular de Leiro, aí xa podedes ir facendo ese seguimento en directo
Aí temos tamén a Serafín pasando aí por ese centro do pobo. E aí siguen pasando corredores, aí temos a Amador Pena tamén, que xa pasou o Ecuador da proba. Co dorsal 15 a Víctor García tamén, pasando ese punto kilométrico 5. Recordamos que Ordo 10K. E aí temos cabeza de carreira do 5K acercándose a liña de meta. Cabeza de carreira por 5K. A ver quién se acerca. A ver si damos visto. Cabeza de carreira. 18 minutos e poucos segundos. Aplausos para él. Aí o temos entrando en liña de meta. Xa temos os tres primeiros en liña de meta. Como veñen, como veñen. Aí temos a eses tres en liña de meta. 4. Para que veñen un ritmo que complicado hasta verlos chegar. Non se poden despistar nada. Temos eses 4 en liña de meta deste 5K. Aí na ponte podemos ver quen vai ao 5K, porque vese que aumentan aí ese pouquiño ritmo, mentras os de 10K manteñen. Aí temos outro participante vindo tamén cara a meta deste 5K. Aí aproveitando eses últimos metros para exprimir a tope. E aí entrando en menos de 20 minutos. Ahí entra Michel, aquí cumpliendo estos 5 kilómetros. Buena Michel, buen ritmo. Michel, ¿qué tal ese tobillo? Vai de maravilla, vendado de todo, como fixo 5K, muy bien. Increíble como viñan os do 5K, que costaba velos, A ver que poñer prismáticos como veñen, Esa cabeza de carreira 5K en menos de 20 minutos. Viñan fuertísimo. Ahí está entrando otro participante de esta 5K. Ahí acaba de entrar Francisco Rodríguez. Mientras ahí estamos viendo esas imágenes, este streaming, este seguimiento en directo desde la página de YouTube da Carreira de Leiro. Ahí podedes seguir as distintas imágenes que van poniendo de dron. Ahora mismo, por ejemplo, estas imágenes da meta do 5K. Así que xa temos unha boa parte dos corredores da 5K en meta. E mentras aí siguen pasando corredores da carreira de 10 kilómetros por este punto central, estando o río Avia nesta ponte das Poldras. Para ese total de 10 kilómetros. E logo remate da carreira tanto do 5K como do 10K. Ás 11:30 temos a categoría D, que son os de sub-14 e 16, que aí teñen 2 kilómetros de carreira. Despois ás 11:40 temos a categoría C, que teñen 1 kilómetro 200 metros.
Chegou a meta Ángeles nesta carreira do 5K. Se non me erro, primeira participante femenina da 5K. Chegan outros dos integrantes femeninas a esta liña de meta. Aí chegou o Puri de Corredores do Miño. Aí temos a Marta e a Raqueliña tamén collendo aire desde Atletismo Arenteiro. Marta, hai diferencia de correr un 10K, que parece que, bueno, que son máis kilómetros, que pode ser máis duro, pero cuidado, un 5K, eso, pues bueno, provoca que teñamos que ir a un ritmo moito máis forte, moito máis agónico, en un esforzo máis corto, pero máis intenso, e aí cada un, pois, depende da súa forma de entrenar, das súas características. Hai xente que pois, é capaz de aguantar moito tempo, pero a ritmos máis baixos. E non todo o mundo ten esa capacidade de levar eses ritmos tan altos, aínda que sea en menos distancia. Pero son ritmos moito máis agónicos. Aí temos xente chegando a esta liña de meta do 5K, esta 39 edición da carreira de Leiro. Recordade que tedes aí ahora a chegar un poquinho de fruta fresca, bebida, recuperar fogos. E os que tedes o chip blanco, temos aquí un par de caixas un poquinho antes do arco negro para poder depositar aí o chip blanco. O amarillo nada, que é o propio voso, pero o chip blanco sí. E mientras esas imaxes do streaming en directo, aí que sería pasando esa ponte de San Clodio, ponte San Clodio, a ponte medieval, unha imaxe a la que moi bonita, ese núcleo bastante ben conservado, aí cruzando ese río Avia, mientras vemos aí esa foto dos tres primeiros. She freaks. She freaks. When I'm kicking up the big beat, she freaks. She freaks. Como ves o seu Cabo de Peñas? When I'm kicking up the big beat, she freaks. Cuidado que se hai rivalidade nesa clasificación por clubes. Aparte de que hai premio económico tamén, cuidado. Xa dá para facer unha cenita por primeiro. She freaks. Aí temos a Girondo e a Javier que xa completaron esa primeira volta. She freaks. Xa cruzaron a ponte das Poldras, Freaks. She freaks. aquí donde sempre se tirou ese fogo nas festas do San Pedro. E fai pouquiño que foron as festas de San Pedro aquí de Leiro, o 29. E así festas a destacar tamén. Temos aquí en Leiro She freaks. a festa da Vendima, as súas carrozas, a verdad que un día chulo tamén para vir. E mentras, nestes 26 minutos siguen chegando participantes desta carreira do 5K, esa volta de 5 kilómetros onde percorrían beiras deste río Avia, que tamén pasaban aí polo centro do pobo. Total de 100 e pico participantes na carreira do 5K e 300 e pico na absoluta. Na absoluta de 10 kilómetros. Despois hai a clasificación tamén por clubes, que esa clasificación por os corredores que fan a de 10 kilómetros. Pero bueno, a opción do 5K a verdad que está moi ben, pois para cando te estás iniciando ou estás correndo a ritmos moi altos e queres facer un bon entreno
a un ritmo moi alto. Tamén unha gran oportunidade para a xente que, bueno, pues acaba de salir dunha lesión e non está ahora pues, para correr un 10K, pues corre un 5K. E como decía un eslogan na media maratón de Coruña que decía sufre igual pero menos tempo, pois non sei eu, porque a veces as carreiras cortas tamén ser máis agónicas, cuidado que tamén son moi duras. En breves a ver si temos tamén as imaxes de cabeza de carreira do 10K. A ver por onde anda esa cabeza de carreira. Vemos que a cola de carreira estáse acercando a Praza do Cruceiro, no medio do pobo, a cola de carreira do 10K. Que eso ven sendo aproximadamente o kilómetro 3,5 pasado o centro do pobo, porque aí temos a cola de carreira do 10K, onde levamos agora casi 29 minutos desde que se dio a saída. Siguen chegando estes participantes á liña de meta. Participantes que están nesa categoría do 5K. E en breves temos que estar a punto de ter noticias de como vai cabeza de carreira. Antes tiñamos a Jesse e a José Canda, non sei se era Amador quen iba tamén ao lado deles. Iban os tres xuntos en cabeza de carreira dese 10K. Estaremos atentos porque en moi pouquiño tempo temos que estar a punto de ver cabeza de carreira aquí nesta meta no Salgueiral. A verdad que hoxe o día está a pedir de boca, temperatura maravillosa. Tiñan un punto de control, o que si poñedes en internet resultados.live, así, simplemente resultados.live, aí podedes ver pois os resultados unha vez que chegan á meta. Entrar aí en resultados.live, simplemente picades na carreira de Leiro e aí xa podedes ir facendo ese casi seguimento en directo dos resultados. E temos que estar moi a puntiño de ver a bici que vai abrindo carreira aí na Ponte das Podras. Estaremos aí atentos. Aí acaba de entrar Cristina tamén en meta. Buena, Cris, desde o Club de Cabo de Peñas. Atentos, acércase cabeza de carreira do 10K a esta liña de meta e temos a bici que vai abrindo. A quen tenemos aí en cabeza, ritmo alto. Aí está encarando liña de meta ese primer participante do 10K. Mientras siguen chegando participantes do 5K, integrantes do atletismo. Aí se acerca cabeza de carreira deste 10K. Aplausos para él. Aí entrando en liña de meta. Menudo ritmo. Primer clasificado. José Canda, xusto aí detrás, ese.
Así que Manuel Lorenzo nese primeiro posto. No segundo, aí temos a José Canda. En o terceiro posto, seu compañeiro Állese nesta carreira do 10K. Estuvo moi disputado nesa primeira volta. Iban os tres xuntos. Aí vemos chegar o cuarto participante. Aí está, liña de meta. E o quinto tamén. Aí chega Corral tamén nese sexto posto. Bravo, boa carreira. 33 minutos levamos de proba. Aí chega tamén o sétimo participante da 10K, liña de meta. Carreira moi rápida. Aí acaba de entrar Adrián López tamén en liña de meta. O ritmo Adrián. Estaremos atentos tamén a ver a quen temos nesa cabeza de carreira femenina. Aí temos Albino tamén entrando en 34-20 segundos. Gran representación ese do equipo. Podese decir que casi organizador, ou sin casi, atletismo arenteiro. Traendo moitísimos voluntarios para que isto se poda levar a cabo. E a súa flota maior de integrantes. Aí chega outro compañeiro de atletismo arenteiro entrando aquí en meta. Tamén aí acaba de entrar Amador Peña. Aí tamén entrou Sergio. E aí a Marcos, que se pode decir que casi corredor local, aquí entrando en meta. Outro bo corredor, Alejandro Montero. Enhorabuena, Alejandro. Ahora a recuperar, beber. Aí vos teñen agüiña fresca. Esos voluntarios que teñen aí todo ben preparadiño para que os corredores ao chegar teñan todo sortido. E aplausos, como non, para Luis Iglesias. Unha parte importantísima desta carreira, xunto con todos os voluntarios, con todo o clube e por suposto o Concello de Leiro. Pero os aplausos ben merecidos para Luis Iglesias. Que sin ele sería casi pues moi difícil facer estas probas. Metidas ahora tamén na Federación Galega de Atletismo, que temos aí os xueces, e bueno, dándolle pues un punto aínda máis de profesionalidade a esta carreira, non só polo entorno que é maravilloso, está nun estado perfecto, así que tamén noraboa a todos aqueles que fan que estuvese Leiro tan ben, todo moi ben cuidadiño. Aquí temos tamén a Saturnino, noraboa grande, auténtico veterano das carreiras, e menudo nivel implanta. Conocidísimo Saturnino. E aí está chegando a liña de meta.
Si no me erro, a cabeza de carreira femenina, Atina, que si non me equivoco, primeira clasificada femenina do 10K, Atina Fernández Barreiros, primeira clasificada femenina en 37 minutos. Gran ritmazo, correr por debaixo de 4 xa son palabras mayores, así que moi bo ritmo. Esta carreira perfectamente marcada. Aí chega tamén Miguel Ferreira a esta liña de meta. Miguel, non sei se como Melite, pero corriches moi ben, moi ben, está fino. Ainda sendo unha carreira moi llana, manter ese ritmo tan alto, tanto tempo. Estas dúas voltas a este entorno precioso, a este día estupendo. A ver como se vai situando tamén, porque vexo vos corredores do Cabo de Peñas tamén hoxe aquí. A ver como se vai poñendo ese ranking nesa categoría, nesa clasificación por clubes. Atletismo Arenteiro, a verdad que ten aquí así os seus pesos pesados, así que aí está a cousa reñida na clasificación por clubes. Son as 20:40, estamos a puntiño de entrar nesa línea dos 40 minutos de carreira, donde moitos dos corredores, donde eu me incluyo, sempre soñamos con baixar deses 40 minutos un 10.000, que pues que somos populares, a verdad que sea un tempo pues moi respetable. Nada que decir a xente que se acerca aí a eses 32 minutos como hoxe, bueno, increíble, que ritmos puxeron hoxe aí tanto Manuel Lorenzo como José Canda, como lle sé. Aquí siguen llegando participantes femeninas nesta categoría de 10K a liña de meta. Aquí temos outro Cabo de Peñas, hoxe están guerreros, Cabo de Peñas. Vexo podio, Despois teremos o podio da absoluta, cando se entrega de premios, ese podio da absoluta do 10K, tamén o podio da 5K. E na categoría da 10K teremos esa clasificación tanto de clubes como de categorías na carreira de 10K. E na de 5K temos a clasificación absoluta, eso para a 5K. E mentras aí seguimos vendo como pasan corredores polo centro de Leiro, por eses dous arcos, ese arco que temos aí da Deputación de Ourense.
Marco da Xunta. Aí nesa praza. E mentras tamén siguen chegando corredores. Xa casi todos eles na carreira de 10 kilómetros. E tamén recordarlle a todos os corredores que tedes o chip blanco, que tedes aquí dúas caixiñas. Vale, hai aquí dúas caixiñas xusto cando chegades para depositar ese chip blanco. O chip amarillo nada, pero o chip blanco sí. Así que cando cheguedes, pois recuperar, beber e despois botamos aí o chip nesas caixiñas. Así que levamos agora mesmo 43 minutos desde que se dio a saída. Aí o chip blanco, exactamente. Moitas gracias. Aí nesas caixinhas. Aí botamos o chip. You know that it's sexy. Casi 45 minutos. Casi 44 en medio. Aquí están llegando estos corredores. La carreira do 10K. E todos aqueles que sois curiosos, vos metedes en internet en resultados.live, así como son as resultados.live. Aí aparecen vos un par de carreiras, elegides a carreira de Leiro, e aí xa podedes ir seguindo resultados. Tardan un pelín en actualizarse, pero Elena, aí agacha a meta. Ahí en 45 minutos. Elena entrando en meta, que por cierto, Elena, tienes un nombre muy bonito, ¿eh? Y ahí siguen llegando. Esa imagen bien bonita. A Ponte das Podras, cos corredores. Y pues aquí en este entorno, en esta meta preciosa, aquí a sombriña, temperatura máis que ideal aquí. Sei que cando vides por aí apretando o radiador ben a tope, intentando ventilar temperatura, pero non nos podemos queixar hoxe, a verdad que é estupendo. E aparte, este microclima que generan aquí, estes árboles ao lado do río, a verdad que é unha auténtica gozada. Chegar, tirarse aquí na erviña, recuperar, sacamos o chip, bebemos. Aí dentro tamén fai un poquinho Javier nesta liña de meta. Recordade todos os corredores que despois tamén vale un baño ao río, pero si queredes para duchar vostedes aquí as instalacións tanto do campo de fútbol, xusto aí onde collestes os dorsais, aí por detrás tedes as duchas, e senón tamén están habilitadas as que están ao lado do campo da festa, aí ao lado das canchas, que pasastes antes ao lado delas, tedes ali moitos teñen ali o coche aparcado. Aí entra tamén Carlos en liña meta. Bueno, Carlos, 47 minutos. Podedes dar unha terceira, pero eso será opcional. Ou eso ou ducha, o que se queira. E como os dicía, recordade, tedes os vestuarios tanto os do campo de fútbol, que está aquí onde colestes os dorsais,
como ese edificio que está así como oxidado, futurista, muy chulo, que son unos vestuarios que están, pues eso, a 150 metros, 200 metros aquí da meta. Pasastes, antes de llegar aquí, pasastes por al lado deles. Así que tenéis esos dos sitios para podervos luchar. Mientras también en la página de YouTube podéis ver esas imágenes que estamos ahora disfrutando do Salgueiral. Esa imagen compartida ca liña de meta. La línea de meta que antes era do 5K, pero ahora xa é do 10K. Na que están chegando estos participantes, completando en menos de 50 minutos. Fran, como ves o Cabo de Peñas hoxe? Triunfón, o vixe moi triunfón, Pero ojo con o Atlético Marenteiro tamén, que petou moi fuerte. A ver, por aí no segundo posto ou no terceiro posto, quen se sitúa nesa clasificación por clubes. El Lobo, cara ás 11:30. A las 11:30 que tenemos a carreira de 2 kilómetros. Esa carreira de 2 kilómetros que participará a categoría D, que é a categoría de sub-14 e sub-16, que somos comprendidos o comprendidas entre 2008, 2009, 2010 e 2011. Vale, que esa carreira será ás 11:30. 11:30 tenemos esa carreira de 2 kilómetros. Despois o remate ás 11:40 aproximadamente. Tenemos a carreira de kilómetro 200. Aí será, buena. Aí xa en meta destes 10 kilómetros. E como decía, ás 11:40 tenemos a carreira de 1 kilómetro 200, que é a categoría C, que somos comprendidos entre 2012, 2013, 2014, 2015. A continuación iremos os máis pequerrachos, categoría B, que son os pre-Benxamín, son de 2016 e 2017. Oye, Martín, que non confiabas aí no Aurelio, aí está. Ese equipo, el amarga todo. Aquí culminando esos 10 kilómetros. Tamén Girondo. Oye, Girondo, pues non vou mirar se vou tamén, No, pero para apretarte, non para vir ahora como viñeches ahora por aí que viñas soltando pernas. Pero si falas perfectamente, que parece que ver do sofá. Home, non me mate. Bueno, é outra maneira tamén de ir a carreira, a disfrutar. A verdad que hai a veces momentos para todo, para competir, dalo todo, para vir trotar, botar un conto cos conocidos, pasar unha boa mañá. E outra maneira tamén bonita de disfrutar o deporte. E todo super respetable, tanto ir a cuchillo ou ya a cuchillar, como vir a soltar patas e a disfrutar. Todo ten cabida. Que non se diga que no mundo do deporte non hai picaos. Amigos sí, pero a muerte siempre. 51 minutos. Bien, Javito. Oye, cando facemos unha carreira de carritos? En Maside temos que nos ver as caras. Carreira rapidísima, Estadeleiro 39 edición, levan xa hai uns anos. A meta e a saída era xusto aí do centro do pobo. Bien, Carliños, para xa. Bueno, hai unha opción para unha terceira volta, si queres. Oye, véxate camiñando moi ben, esa rodilla está perfecta, tío. Eso está xa pa outra. Pues fai anos esa meta, esa ida celebrábase aí do centro do pobo. Sitio chulo aí no centro, onde tiñamos a todos os do pobo
ahí animándonos. Pero la verdad que aquí este entorno es muy chulo. E para días como pode ser hoxe, que poda ser que veña calor, pero de momento está moi ben. A verdade que o entorno está super ben. A temperatura é super agradable e o sitio préstase moitísimo. Hasta incluso por remate estar aí tirados na erviña, a sombra, ou incluso meter as patas na auga do río. E para recuperar eso ben estupendo. Remate, unos estiramientos e auga. Pesca, di a verdad, vienes en coche o en bici, porque te conozco. Nani, como pode ser que conozcas aquí o Pesca? Ah, eu tenho un fillo actual. Ostras, pues oye, encantado que tamén fui un fillo del no seu momento. Fillo adoptivo do deporte. Oye, ten pinta de ser piragüista. No, pues ten así boa espalda para palear, O señor Carlos Caride, famoso Pescas. Siempre en todas las carreras, en todos los araos, ahí está o noso Pesqui. Moitísimas carreiras nese corpiño. E por aí todos os corredores e corredoras que vexan que teñen un pé un chip blanco, pois si queredes depositalo, tedes aquí unhas caixas aquí preto miña antes do arco negro, e aí pois tedes aí un banquiño, sentarvos, quitar o chip e deixalo aí na caixiña. O chip amarelo non, xa sabedes que é o vos en posesión, pero se o blanco. Aí, Carliños, aí! Buena, tío! Aí esa meta deste 10K. ¡Vamos, Breo! Breo, non sei como estarás na categoría de local, Corredor local, estás aí, no, cuidado, corredor local. Acercándonos ás 11 da mañá. Que bon momento pa un pincho. Que bon momento pa chegar despois destes 10 kilómetros ou 5. Chegar, beber algo fresquiño, comer unha peza de fruta e quedarnos aquí a botar un canto mentras non é a carreira das categorías menores, donde llevamos recordando os das categorías tanto sub 14, sub 16, sub 10 e sub 12, que vayan xa recollendo o seu dorsal. Que hace media desa saída desa carreira de 2 kilómetros. E despois ás 11:40. Ás 11:40 despois será a carreira de kilómetro 200. Bien, Ramonchu. Aí o Ramón sempre mantendo aí ese nivel nas carreiras. Bueno, Ramón. Y acercándonos, Sonia, muy bien, acercándonos hasta ahora. Desde que se dio a saída. Ahí tenemos corredores atravesando esa ponte das Poldras. Buen momento para llegar antes
de Caprete o Lorenzo. Despois no recorrido que teñen de 2 kilómetros saldrán na mesma dirección que salió Absoluta. Na carreira de 2 kilómetros saldrán na mesma dirección, pero meteránse á dereita aí pola ponte das Poldras. Cruzan a ponte e despois, ao cruzar a ponte, xa se meten á dereita todo polo paseo do río, pasando ao lado do Muiño hasta chegar a esa ponte colgante. Despois, ao chegar a ponte colgante, fan un xiro á esquerda para meterse cara ao centro do pobo, pasando pois a Praza do Cruceiro. E ese será o inicio desa carreira de 2 kilómetros. Donde teñen 2 voltas. Os de 2 voltas son os da categoría D, sub-14 e sub-16. Son as 11 en punto. Hugo Niña, desde que se dio a saída. Mientras siguen llegando participantes de esa saída da 10K, vamos a ir avisando os corredores, corredoras da categoría da sub-14 e sub-16. Aí aplausos para los participantes que entran en meta. Como os dicía, os participantes das categorías sub-14 e sub-16, ir collendo dorsal, irvos preparando, que ás 11:30 darase a saída desa carreira de 2 kilómetros. Como os dicía, o recorrido será de 1 kilómetro y algo, 1 kilómetro 200 aproximadamente, pero os da categoría sub-14 e sub-16 teñen que dar 2 voltas. O seu recorrido será salir como saliron o da Absoluta. Ao chegar ao final da recta, métense á dereita cruzando a ponte das Poldras. Despois volven coller outro xiro á dereita, van todo pola marxen do río, polo paseo fluvial, todo polo marxen do río, río arriba polo marxen esquerdo. Chegarán a ponte colgante, logo collen un xiro á esquerda, van hacia o centro do pobo, pasarán os arcos do centro do pobo e logo volvense meter á esquerda por Padre Hiján, onde estaba o antigo estanco, e xa desde aí volven dar aquí as pistas que hai aquí de fútbol ao lado do campo da festa de Leiro, e sería a súa primeira volta. Terían que dar outra volta máis para completar eses 2 kilómetros os da categoría sub-14 e sub-16, que son os comprendidos entre 2008, 2009, 2010 e 2011. ¿Qué pasa, Ramoncho? Oye, di la verdad, yo creo que fuiste un poco de paseo disfrutando de la mañana, ¿o qué? Fuiste haciendo hueco para el pulpo ahora. El día que, el día estupendísimo, Llevan tiempo pidiéndolo, ¿sabes? A la Diputación y todo, que venga el día así perfecto, ¿sabes? Esta sombrita aquí estupenda, ni frío ni calor. Faltaban eso, una barra aquí de dulces y otra barra de pinchos salados, ¿sabes? Pues ya sería
Pero bueno, mientras conformaremos con unha pieza de fruta que non está nada mal. O pulpo poñeremos no honor despois. Outro gran veterano das carreiras, a José Fernández Barracel, tamén sempre presente nas carreiras populares. Ya estamos atentos a bici que vai cortando, a ver por onde vai o cierre da carreira. Mientras en breve xa vamos ver as categorías inferiores empezar co quecemento. Aparte o quecemento para eles é tan importante como para a absoluta ou máis, porque salen moi fuerte esa carreira de 2 kilómetros na carreira dos máis maiores, e despois carreira de unha soa volta que é 1 km 200 para a categoría sub-10 e sub-12, donde van a ritmos muy altos, salen a tope, ahí no se dosifica absolutamente nada. Bueno, ahí sí que se necesita un boquecemento, unos cambios de ritmo. Aquí xusto debaixo do Salgueiral tedes aí xa unha recta totalmente encintada para que podan quecer sin problema nesa zona mollidiña de herba, sitio moi bo para quentar e tampouco ser estorbados. Esa zona xa cerrada para ese calentamiento. Señor Paco, un ano máis hai que darlle a enhorabuena, aparte do alcalde, o da desbrozadora, tío. Que traballo fino ten o tío, Ese valía para cortar uñas. Madre mía, que pasada, como ten o entorno. A verdad que a quen lle tiñas que dar enhorabuena dalla, porque está o entorno de Leiro precioso. Non só para a carreira de Leiro, sino para vir noutro momento calquera, tomar algo nunha terraza e dar un paseo por este sitio tan bonito. Vale tanto para alguén que lle coste camiñar, pois aquí a zona é agradable, como se ves paseando un carrito, como se ves paseando a túa mascota, un sitio a verdade que o merece, O merece vir solo a dar un paseo, unha tarde calquera, porque é un espectáculo como teñe. Así que enhoraboa pola parte que lle toca ao Concello de Leiro por ter isto así. E tamén, como non, darle as gracias a todos os voluntarios de aquí do entorno do Concello, porque tamén se portan moito. Sin eles é moi difícil organizar un evento destes. Por moitos amigos do propio equipo, se non temos aquí a xente do propio pobo que voten a man, é super complicado. Así que a todos eles, moitísimas gracias, gran labor, gran traballo. Mientras aí temos nese riguroso directo, nese streaming que podedes seguir na página de YouTube, simplemente poñedes Carreira de Leiro en YouTube, Carreira Popular de Leiro 2023, e seguro que xa vos aparece e podedes ir facendo ese seguimento en directo, que a verdade que está super currado, porque agora mesmo, pues, estas imaxes de Leiro, vendo o propio pobo, estamos vendo aí o Concello. Bueno, a verdade que é unha estampa moi bonita, así con ese fondo verde, esa montaña que ascende hacia Levosende. E ahora aquí estas imaxes da liña de meta desde Dezca. Este equipo Pato Blanco de Celanova. Aplausos para eles. E ese ciclista, culminado. Dezca, circuito cerrado. Perfecto, moitas gracias. Grandísimos voluntarios que van aí abrindo e cerrando a proba para que isto sea máis seguro. E van aí en modo eco, na bici, como ten que ser.
Oye, Paco, fagoche unha proposta. E se nos poñemos a quentar e corremos ahora cos pequenos? Ou solo facer a intención? Oiche, os pequenos creo que nos ganan a todos. Son de mecha corta, eso é imposible de chamuscar. Unha non dormen de noite, pero depois a cabeza tamén anda rápida, E as patas tamén. Carreira de 2 kilómetros que temos ahora ás 11:30, donde estes fervellas berzas van salir como demonios, imposibles de perseguir, porque esa energía que teñen dentro sale liberada de golpe e é como se fora o corcho de champán. Eso é imposible de parar, nunca sabes onde vai dar. Así que vamos ter o circuito perfectamente cortado, delimitado, porque esta energía incontrolable ten 2 kilómetros por diante para darlo todo. É unha carreira das 11:30, despois ás 11:40 temos a dunha súa volta na categoría de 10 e 12 anos, que teñe 1 km 200, unha súa volta, esa temos ás 11:40. Logo ás 11:50 temos os Pre-Benjamín, que teñen 700 metros de volta, 700 metros, que a carreira dos Pre-Benjamín é parecida a dos grandes. A única diferencia é que cando collen aquí o paseo fluvial do río, polo outro marxen contrario que estamos agora mesmo, pois a altura do muiño xa se meten á esquerda, a altura do muiño, e xa veñen por Padre Jan xa a dirección outra vez as pistas, e pa aquí, que teñen 700 metros de volta. Bueno, teño que falar aquí cos operarios deste streaming. Paco, perdón que te moleste. Non fales nada mal ahora, tío. Hai monos na costa. Cuidado aí. A muller, ojo, atento. Al lorito. Vigila o móvil por si tes unha escucha, igual. A mí tes un seguimiento en directo no móvil, non sabes. Por certo, os do streaming, que operador de cámara tiñades no centro do pueblo, Buah, impresionante. Pirri a los mandos. Las mejores imágenes. Querían te contratar para Fórmula 1. Grande, tío. Grande Pirri. Acercándonos a 11:15. Recordamos, a 11:30.
dará comienzo a categorías inferiores. 11:30. Neste seguimento en directo neste streaming vamos poñer un vídeo de Leiro para que vexades maravillosos entornos que aquí temos que ofertar e ás 11:30 dará comezo esa carreira das categorías inferiores. Rapaces, a quentar mentras nos vemos un vídeo publicitario aquí no Concello de Leiro. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Aí está, a vista de Páxaro, solemne, vixiante, impoñente e poderosa, e o menir do Ribeiro, que cos seus 10 metros de altura é a raíña que coroa e presida a maravillosa e singular Serra de Pena Corneira, monumento natural situado nos municipios de Leiro, Carballeda de Avia e Avión. Rodeado dun espectacular patrimonio, aquí tamén houve unha fortaleza medieval, a do temible cabaleiro galego Airas Pérez, que usou a reter no lugar o herdeiro ao trono de Castela, o futuro rei Alfonso VII. Este increíble monumento de millóns de anos rexe un espectacular espazo conxugado entre diferentes formacións rochosas e bolos graníticos, árbores que conviven nunha perfecta armonía xunto co resto de flora que cohabita no lugar e unha fauna que lle engade unha fermosa melodía a este extraordinario labirinto. Foi o vento de auga que me esculpiron magistralmente cada elemento. É así que este enclave ben podría ser a perfecta obra mestra dun artista, no que amando home apenas participou, creando un dos espacios naturais protegidos máis extensos e fascinantes de Galicia, idóneo para descansar, camiñar, pero tamén para desafiar a gravidade practicando a escalada. E así, só neste lugar poderemos descubrir o valor do tempo, que habitualmente voa, pero aquí, entre nubes, melodías encantadas e unha abrupta natureza, paraliza os nosos pensamentos para conectarnos co mundo celestial. Do entorno de Leiro, vídeo verdad que moi chulo, onde enseñaban todas as riquezas tanto culturais como naturais aquí do noso entorno. Volve a realidade, aquí estamos nesta saída para a carreira da categoría sub-14 e sub-16. Recordamos que son 2 kilómetros os que teñen por diante, donde teñen que dar dúas voltas, vale. A súa saída será na mesma dirección que foi a absoluta. O que pasa co chegar ao fondo desta recta, métense á dereita cruzando a Ponte das Poldras, rodean a pista de fútbol e van todo pola beira oposta onde estamos nos agora mesmo, todo pola beira do río, polo marxen, ese paseo chulo hasta chegar a Ponte Colgante. Ao chegar a Ponte Colgante fan un xiro á esquerda, van todo pola beira dese novo aparcamento, van á Praza do Puego, aí na Praza do Cruceiro, e xusto á altura do segundo arco métense á esquerda e van pola rúa que é Padre Jan, me parece, que onde estaba o antigo estanco, e xa todo por aí hasta volver aquí ás pistas de fútbol, donde aí encararán a segunda volta, vale, a segunda volta nesta categoría, que teñen eses 2 kilómetros totales. E claro, xa cando completan esa segunda volta, xa cruzan a Ponte das Poldras e xa veñen aquí a liña de meta. E iso sería esta categoría que vai dar a saída agora en 6 minutos. A categoría sub-14, sub-16, que son os comprendidos e as comprendidas entre 2008, 2009, 2010 e 2011. Marián, bebiche a min a outra ou que? Como me tratas? Ajuita! Vais as jorxas que estean húmedas. Chavales, que entar ben esas patas, que entar ben esas patas. Que a salida é moi explosiva, quedan 6 minutos, ainda podedes facer se queredes unha pequena progresión, non esteades paraos, non enfriar, mobilidade, estar aí cas pulsacións un pouco altas. E xa sabedes que unha vez que hai a saída non hai marcha atrás. Aí o corazón ponse ao tope. Sai fume negro por todos os lados. 2 kilómetros por diante. Primeira parte moi llaniña, despois unha pequeniña subida ali no centro do pobo, cando vexades os 2 arcos. Logo, desde Padre Jan todo por aí xa tendendo hacia baixo. E ao chegar ás pistas, volveredes a encarar a segunda volta. E o remate desa volta xa cruzades a ponte nas Poldras de Ponte do Río Avia e xa encarades a meta.
o remate desta carreira, dos da categoría sub-14 e sub-16, o remate deles virá a outra carreira que é a categoría sub-10 e sub-12, o sea que todos eses integrantes desa categoría que son comprendidas entre 2012, 2013, 2014 e 2015, vale, todos eles que vayan preparando xa dorsales, que a súa saída será ás 11:40 a saída da categoría de sub-10, sub-12, así que dorsales preparados tamén para eles, porque a carreira será o rematar a de 2 kilómetros. En esa categoría, que a categoría C, teñen unha soa volta, que é 1 kilómetro 200, vale, kilómetro 200, e iso será ás 11:40. O remate, ás 11:50 tenemos a categoría B, que temos os pre-benxamín nesa categoría, que son os nacidos en 2016 e 2017, que terán unha volta de 700 metros, será parecida a outra volta, a única diferencia é cando vayan aí a medio camiño, cando van cara a Ponte Colgante, métense á esquerda polo muiño para facer eses 700 metros. Vale, todos aí, os desta categoría, por detrás da liña de saída, e ahora aquí, como estamos ás pensas da Federación de Atletismo, son eles os que van dar a saída. Ainda quedan un par de minutos, así que tranquilos. Vamos poñer así un poquinho para que suba a revolución, o relantido motor. E de parte da organización me acaban de comunicar que hubo un problema no pedido das camisetas, un problema de logística, o sea que todos os que das categorías inferiores que non tedes camiseta, non vos preocupedes, porque se poñerá na páxina unha data e poderedes vir recollela aquí ao Concello. Así que pide a organización pedimos disculpas, ese problema logístico, non mandaron a caixa que debían mandar, algo pasou por aí e non están as camisetas das categorías inferiores, así que todos os que non teñades camiseta non vos preocupedes, que se poñerá unha fecha e poderedes vir recollelas ao Concello. Quedan aproximadamente minuto e medio para que se dea a saída desta categoría que teñen eses 2 kilómetros. Recordade, agora a Federación vos dará aí as pautas, vos explicará. Recordade que tedes que dar 2 voltas. Non pasarán por aquí esa segunda volta, pasarán ali ao lado das pistas cando repetirán volta, pero teñen que dar 2 voltas aí o que é a Mazá do centro do pobo, e despois xa cando crucen a ponte xa é para vir cara a meta. 2 kilómetros. E tamén recordarlle a outra categoría, a siguiente, a de kilómetro 200, que vayan colocando dorsales e que vayan quentando. Así que estamos a segundos de que se dea a saída desta categoría da sub-14 e sub-16. Así que atentos, corazón a tope. Vou baixar un poquinho a música por si a Federación quere dar algunha pauta, algunha explicación do que teñen que facer. Aparte a Federación é a que se encarga de dar a saída neste caso. Así que música un poquinho baixa. Vamos poñer orella a ver se escoitamos algún ventrículo petando aí na caixa. Respiración agitada dos bichos. Algún cambor nos bolsillos, pero se van a enterar. Federación dando explicación de como é o circuito. Xa teñen a recortada para dar a saída. Puestos. ¡Ahí vamos! ¡Saída! ¡Saída! Esta carreira explosivísima. Atentos todos por si algún derrapa na curva e cae ao río. En serio, van rapidísimo, rapidísimo. 2 kilómetros, aquí non se dosifica absolutamente nada. Aí vamos ter unha imaxe preciosa cruzando todos eles esa ponte. Aí temos a bici abrindo.
Aí os acabamos de escoitar pasar. Aí temos a cabeza de carreira definida. Ritmo altísimo, gran foto temos aí nesa Ponte das Podras. Aí xa temos ese grosso enfrente nosa. No streaming podemos ver tamén como van eses corredores aí por ese paseo río arriba. Xa me encargo. Caí aquí un compañeiro que ten que marchar e temos aí un coche, un Mercedes, matrícula 9256 MGF. Si yo pode retirar un momento seguramente de alguén da organización incluso. Así que hay por ahí un Mercedes 9256 MGF de color gris, creo. Si yo puedo retirar un momento, que está ahí obstaculizando a otros coches aparcados. Mientras temos seguramente a cabeza de carreira xa polo centro do Pobo. Ahí vemos cabeza de carreira pasando xa por ese arco aí no centro do Pobo. Podemos seguir seguindo aí en streaming. Pasando por a Praza do Cruceiro, están a punto de facer xa ese xiro á esquerda, meténdose pola Praza de Han. Aí temos a bici que vai abrindo. Temos a dous corredores, van bastante destacados, bastante destacados. Eses dous corredores en cabeza de carreira. Aí vemos o terceiro, cuarto, bueno, despois xa vai aí un grupiño grosso. Aí gracias ao operador de dron que baixou aí a imaxe moi ben, aí vemos xa ese grosso dos terceiros pa diante. Aí teñen unha baixadiña bastante rápida aí no centro do Pobo. Cabeza de carreira está se xa acercando a zona das pistas de fútbol. Van bastante destacados, cabeza de carreira bastante destacada despois dun pelotón integrado aproximadamente por unhas 8 ou 10 personas, 8 de rapaces e rapazas que van aí intentando seguir cada mirada a cabeza de carreira. Aí temos cabeza de carreira xa pasando o carón das pistas. Van xuntos de momento, primeiro e segundo. Aquí dentro da nosa posición podemos ver do outro lado do río, xusto enfrente nosa. Aí está pasando cabeza de carreira, van os dous o par. Ritmo alto. E o grupo perseguidor, un grupo dentro unhas 8 10 personas aí están acercándose ao carón desas pistas de fútbol. Vemos tamén a primeira clasificada femenina que vai emitida nese grupo. A segunda clasificada femenina intentando seguir o grupo. A ritmo bastante alto intentando perseguir a cabeza de carreira. A cabeza de carreira vai sacando ventaxa. Vemos cabeza de carreira en que momento intenta separarse un do outro. ¡Sigo! ¡Pasa! Mira, sigo, que aquí podemos seguir a carreira en directo, mira, que aquí vamos la vendo. Vemos la parte grosa do pelotón pasando al lado do muiño. A ver si conseguimos ver cabeza de carreira donde se atopa. Mira, cabeza de carreira está ao carón do aparcamento, acercándose xa ao arco do centro do Pobo. Vamos
5 minutos 30 segundos. Están agora mesmo polo kilómetro 1,5 aproximadamente. O pelotón temos aproximadamente a uns 300 metros, a parte máis grosa dos corredores e corredoras, donde temos a cabeza de carreira femenina metida nese pelotón. Así que temos cabeza de carreira aproximadamente a unos 400 metros de liña de meta nesta categoría que está comprendida entre os 14 e 16. Si conseguimos ver onde está xa a cabeza de carreira, está se acercando, xa que vámonos preparando xa en liña de meta para ver chegar neste caso os dous primeiros participantes. Cabeza de carreira femenina tamén empeza aí a marcar distancia no ese pelotón. Pelotón xa vai fragmentado. Aí temos cabeza de carreira chegando a esta Ponte das Poldras. Aí se está acercando con ese dorsal 432, cabeza de carreira a esta liña de meta e fai o xiro. Encárase a esa liña de meta. Aplausos para él. Recibimento. E culminando esta carreira de 2 kilómetros. Aquí o temos entrando en liña de meta. Bo ritmo. 432 a Hugo entrando en liña de meta. O segundo tamén participante, Ángel, entrando tamén. Xoel nese segundo posto, Xoel Franco García. Recordamos que aquí temos dúas categorías nesta carreira. Na categoría sub-14 e sub-16. Eles comprendidos entre 2008, 2009, 2010 e 2011. Aí está entrando o 417. Tamén esta categoría a Tomás Fernández Otero. E o puntiño ten que estar tamén de entrar en liña de meta. A cabeza de carreira femenina. E aí temos entrando en liña de meta a primeira clasificada, a Laura Porto. Laura Porto aí entrando e recibindo este agasallo. Aquí temos a Dora e a Marián entregando este agasallo a participantes desta categoría. Categoría sub-14 e sub-16. Los seleccionados en nadas entre 2008, 2009, 2010 e 2011. Carreira moi agónica, moi rápida, moi rápida. Moi ben, seguide camiñando, que é a mellor maneira de recuperar sempre. Axudade a patata a mover esa sangue, non paredes de golpe, camiñar, ainda que sea despaciño, que o corpo se mova, axudar a ese riego sanguíneo. Así que intentade non parar de golpe. Non vos tiredes, que non ide recuperar antes. Intentades camiñar un poquinho e recuperar. E así entrades antes nun estado normal. E despois, cando se recuperedes con calma, sacamos o chip blanco e tedes aquí unhas caixas. Vale, depositadelos aquí nestas caixas, o chip blanco. Moi boa carreira, chavales, moi boa carreira. De mozos e mozas nesta carreira de 2 kilómetros. Moi rápidos, van 10 minutos de carreira. E agora tan pronto teñamos a todos os participantes e participantes nesta liña de meta desta categoría,
Faremoslle a saída a seguinte categoría, donde teñen 1 kilómetro 200 metros. Kilómetro 200 metros a seguinte categoría. Categoría que está comprendida entre os anos 2012, 2013, 2014 e 2015. Pero antes da saída a esa categoría, aquí siguen chegando participantes a esta liña de meta deses 2 kilómetros, onde tiñan esas 2 voltas. Bravo a todos eles. Boa carreira. Vexo futuro, vexo futuro. Luis, ¡aupa nuestras jubilaciones! ¡Vamos! ¿Alguien tiene un plan de pensiones privado? Señores, por favor, público, hay que ter rapaces, hay que traer xentiña a este mundo. Hombre, non digo ter 8 ou 9 como facían antes, que hai televisión, e hai Netflix, HBO, tampouco hai que tirarse, pero por lo menos, oye. O sea, que señalas, que señalas? E xa fun facendo challo. Como día Shakira, empecemos por 2, sabes? Pouco a pouco. Aí vemos a bici que ven cerrando carreira, cruzando a Ponte das Poldras. E tan pronto chegue a cola de carreira aquí a liña de meta, daremoslle a saída a esta siguiente categoría. Categoría que está comprendida entre os anos 2012, 2013, 2014 e 2015. Categoría sub-10 e 12. Aí están aplaudíndolle, aplaudíndolle ao seu compañeiro. Aí está. Como se chama? Como se chama o teu compañeiro de equipo? Breixo. Muy bien, Breixo. Aí, Breixo, bien. Todos os compañeiros aquí contigo, mentras se van colocando nesta liña de salida a siguiente categoría. Teñen por diante 1 kilómetro 200, van facer o mesmo circuito que acaban de facer os de 2 kilómetros, pero solo dan unha volta. Así que, se os temos aí a todos e a todas preparados, notamos revolucións altísimas. Canto máis baixamos os anos, máis revolucións de motor. Aquí o relantín xa non é relantín, isto vai a topísimo. Os xueces xa están aí preparados. Corredores e corredoras preparadas. Unha volta, recordade. Atentos ao xuiz. Aí está esa saída. ¡Vamos! É o que lle compra animalos, madre mía. Elin. Quen anda por aí? Outra, o xuiz xa está preparado. E Antonciño! O Antonciño ten clase, ¡Buah! Mira, saca peito fora e dice, esto es mío, me lo como. Apartai que non me chega a erva. Dios. Aí temos esa categoría. Los nados entre 2012 e 2015. Categoría sub-10 e sub-12. Aí cruzando esa Ponte das Poldras. Recordamos que eles solo teñen unha volta. Son pequenos pero van rabudos. Se hai algún papi curioso podedes seguir a carreira en directo na página de YouTube. Simplemente poñendo na página de YouTube Carreira de Leiro ou Carreira Popular de Leiro 2023. Aí xa vos sai o streaming en directo e podedes ir seguindo as mesmas imaxes que estou vendo aquí na tablet. Pois podedes ir vendo vos as imaxes tanto de dron como de cámaras que están repartidas polo recorrido. Agora veremos, estamos vendo aí esas imaxes de algún país sofocado
que vai por aí seguindo o pelotón por si acaso. Que por certo, ahora na siguiente carreira, todos os papis que se vexan capacitados, papis e mamis, que quieran ir seguindo a canteira poden, así que quentar eles tamén por si acaso. A ver como vai cabeza de carreira nesta categoría. Recordamos que eles teñen unha soa volta, teñen 1 kilómetro 200 metros, kilómetro 200 metros. E gracias a todos os rapaces e rapazas que estades entregando chip, moitas gracias. Ese chip blanco aí nas caixas. Así que se algún aínda está por aí despistado, ve que ten un chip blanco na zapatilla. Hai aquí unhas caixiñas xusto ao pasar a liña de meta para entregar. Ahora, ¿cómo se dice? ¿Azafatas o azafaifas? ¿Tú qué sabes? Azafates. Ah, es verdad, ahora tienen que ser en T. ¿A quién quieres? ¿A Olaya o a Elena? As dúas. Non se separan, Ah, xa non sei ni como me chamo, tan siquiera. Aí Leo tamén xa preparándose co seu chip blanco. Aí na parrilla nesa parrilla de saída da siguiente categoría xa temos a Uxío. Donde anda Avia que non? Ali está Avia tamén. Moi ben, aparte que son amigos. Que foto chula, A Uxío e a Avia. Avia, e o teu pai tamén vai correr, co vexo preparado? Non, bueno, non porque ten que quedar aquí por Antón, que se non iba. Luis, pues non poderemos ir correr ti eu, ou que? A full, por aí, hasta reventar a caixa. A ver como vai esa categoría, atentos aí que se acercan a liña de meta. Cabeza de carreira. Aí temos esos dos participantes aí cruzando esa ponte das Poldras, encarando aí esa liña de meta. Vai a haber apretón, Veixo mirada de reollo. Aí vais a salir algunha caixa. Están aí apretando a cousa, duelo. Atentos, como está apretando, sí señor, moi ben, aplausos porque merecen, aplausos. Moi buena, grandes, os dos. Que carreirón se meteron aí ao final. Moi ben, grandes. E aí tamén temos esa cabeza de carreira femenina entrando tamén en liña de meta. Que viñan aí moi seguidas. Na cabeza de carreira masculina viñan aí os 4 xuntiños casi. Nora vos 4, moi ben, moi ben. Ahora intentad de cambiar un pelín para non parar. Eso é, moi ben. Casi recuperades antes, cambiar un peliño. Aí vemos estes pequeniños tamén entrando aí, cas patas revolucionadas a tope. Moi ben, Alba. E ahora aí co voso sequio. Ahora beberlle algo fresquiño. Despois recordade de sacar o chip e deixámoslo aí nas caixiñas. E a estirar un pouco. É moi boa carreira, moi ben. E a continuación do remate destes grandes, pequenos e pequenas, esta categoría de 10 a 12, sub 10 e sub 12, están comprendidos entre 2012 e 2015. Y en este kilómetro y medio, vamos a pasar en breves
A siguiente que xa os temos aí en parrilla de salida, xa todos preparados e colocados. Que son os da categoría Pre-Benjamín, que son de 2016 e 2017, categoría Pre-Benjamín, que xa os temos aí con todo colocado, chip e todo, a nivel profesional xa, o seu chip cada un. E mentras os da categoría Sub-10 e Sub-12 que están chegando, recibindo o seu agasallo, que está dando as azafaifas. Aí culminando este kilómetro 200 en 7 minutos e medio, aí levantando os brazos moi ben, aí celebrando esta liña de meta. Aí a Daniela saludando ao pai, como levantou os brazos aí nesa liña de meta. Luis, prepárate que a Daniela vai te apretar cando chegue o día. Te las va a devolver. A canteira pasará por encima nosa. Y en breves tenemos a bici que ven cerrando. Xa aquí en meta, ven aí, ven xa a bici cerrando nesa ponte as Pondras, e xa cerrando a carreira destas categorías Sub-10 e Sub-12. Ánimo aí a esas participantes, liña de meta xa para elas, moi ben, ánimo, eses últimos metros, aí a compañeira esperando por a súa colega. Aí acercándose a esta liña de meta deste kilómetro 200 metros que tiñan de carreira. Aí están xa nos últimos 50 metros a altura do arco. Marián, tú que opinas? Os siguientes voulle poñer unha música de lixeiriña para que non se revolucionen. Pero según vai pasando o tempo valles pasar isto, pouco a pouco. Sabes, van se quentando. E según lle digan que sí, algún pai quedará atrás. Atentos aí sobre isto. Vos vigilados pais, non os rapaces. E aquí temos dúas integrantes. Aplausos para ela. Aí esperándose unha compañera pola outra, moi ben. E culminando esta carreira da categoría Sub-10 e Sub-12. Pequenos, a parrilla de saída. Quietos, quietos, Uxío, quieto aí, frena, Uxío. Uxío, volve para atrás, Uxío, quieto, mata o nervio. Ou non ve la vara, non ve la vara, pasa para atrás. Mira que che manda teu pai. Aí os temos xa preparados en parrilla de salida. Esta categoría Pre-Benjamín. Martín, podes correr con eles? Métete aí no medio. Dille que eres o abuelo de todos. Zaira, que desde aquí te animan, Zaira. Vamos, Avia. Xío. Aí os temos. Aí as temos. Mirade xa como teñen o talón de atrás levantado. Xa están como... Só lle falta apoyar os dedos no suelo, Escoitade, escoitade o bicho. Estes son os que che poñen o pé na cara cando se che meten na túa cama, non, Paco? Quita de aí. Aí está, aí a saída! Destes 700 metros que teñen por diante. Non pasa nada, non pasa nada. Arriba todo, vamos! Non se ven nin as patas. Parecen dibuixos animados. O correcaminos. Que pasada. Aí os temos. Como misiles. Teñen 700 metros de volta. Cruzan. Ahora van cruzar a Ponte das Pondras e van pola beira do río hasta o muiño. No muiño métense á esquerda
soben aí a Padriján e xa van regresando polo circuito dos maiores, das outras categorías superiores a eles. É un recorrido completo, pa esas perriñas tan pequenas. 700 metros aí os teñen. Unha moi boa forma de iniciarse. Aparte que poden aí facendo un camiño a corre e ir facendo aí canteira en esta categoría, que tamén son super competitivos. Mirade xa onde están, mirade xa onde están, que están aí xusto enfrente nosa. Temos unha rapaciña que vai aí liderando esta carreira nesta categoría pre-benxamín. Non diferencio, ten unha estética parecida a de Avia correndo. Hai unha rapaciña correndo nesa carreira que se chama Avia, do mismo nome corrío. A clasificación podedela ver en internet, pero simplemente pos resultados.live e aí xa te aparece. Aparecenche varias carreiras, seleccionas a carreira de Leiro e xa te aparece. Aí no Google, resultados.live, así como sona. E aí xa podedes ir vendo os resultados das carreiras que xa están finalizadas. Simplemente poñendo no Google, así como sona, resultados.live, e aí podedes ir vendo os resultados das carreiras finalizadas. Despois desta carreira dos pequeniños, vemos a cabeza de carreira que xa está aí indo ao campo da festa de Leiro. A ver a quen temos aí en cabeza. Vai un pequecho aí envenenado. Unha rapaciña tamén xusto detrás. Aí están xa a puntiño de cruzar esta Ponte das Poldras, aquí este río Avia. Aí os temos xa acercándose a esta liña de meta. Fixadevos que imaxe máis bonita se ve aquí en directo, cruzando aí esa ponte. A verdade que é unha zona moi bonita, Nos pouco estamos vendo aquí en pantalla máis ou menos pequena, pero fíjadevos aí os pequenos xa encarando esta liña de meta, acercándose ao final deses 700 metros que tiñan por diante. Que cuidado, 700 metros para estas patas pequeniñas non está nada mal. Así que vamos a dar un gran aplauso a estos pequeños. Aí tamén disputando ata o final. Moi ben. Aí xa vexo estética de corredores e corredoras. E moi ben a Maya. Aí está entregando esa medalla a Maya. Moi ben, Maya, moi boa carreira, Que ben fuches. Iba con unha estética brutal. Aparte estuvo liderando a carreira gran parte do recorrido. A Maya, moi ben. Carreirona, ya lle fan a entrega desta medalla. E recordarlle aos pais que, e a eles tamén, onde ven a Zaida? Onde ven? Aí está a Zaida. Moi ben. E aí entregan esa medalla a Avia. Moi ben, Avia, enhorabuena, campeona. Aí ca súa medalla. O Antonciño aí saludando a Avia. Escapouse Muxío, non sei onde nos meteu. Se debeu pasar tamén. Son tan pequenos que se nos colan. Se nos colan así entre as miradas. Aí siguen chegando pequerrechiños e pequerrechiñas a esta liña de meta. Aí donde temos a cola de carreira destes máis pequeniños.
E ahora temos a seguinte carreira, que é a dos pitufos de 2018 e posteriores, que son aínda os máis pequeniños de todos. Aí entrega Paco o alcalde aquí de Leiro a medalla, tamén Luis. E aí xa temos ali ven xa a bici cerrando, o sea que xa temos o recorrido creo que limpio, así que vamos poñer os pitufos salen do final da reta e a meta aquí, perfecto, así que pitufos, veña, vamos hasta lá ao final, pitufiños. Hasta o final camiñando, tranquilos, tranquilos, para quentar. Non vos quentedes demais. Está en proceso, Paco. Está en proceso. Fíxeno o mellor que puden. Pareime muchísimo no recanto da orella para facelo ben, sabes? Que é unha zona difícil esa, o recanto da orella. Pero dicen, a ver se se parece ao pai, ainda que sea nun defecto. Ainda que sea un defecto yo quedo tranquilo. Alá van xa os pitufiños para esa línea de saída que les van facer toda esta reta. Ramos, que tal foi o xío? Non funciñou? Eso a mí me... Pero chegou a entrar en meta ou non? E xa dicía, por onde pasou que non o vin? Ai, la hostia. Pois mira, dalle medalla igual. Aí está. Eu estaba aquí atento, non o vía pasar, de onde ando. Ainda máis. Aí lle fai Paco a entrega desa medalla a outro participante. E mentras ahora se están colocando xa os pitufiños. Non le metas presión a tu marido, que le están metiendo mucha presión. Mirade que imaxen temos aí dos pitufiños xa todos aí na parrilla de saída. Ese fume creo que polvo que deben estar picando rodas antes de salir. Teñen mirada de que así como preguntarse que están facendo. Por onde hai que ir? Aí temos a Laura dando unhas pautas. Laura acaban de meter na federación. Dando as pautas a Antón. Aí os máis pequeniños. Antonciño, estás preparado? Aí estarán dándolle as últimas pautas, os últimos choros. Vemos aí que hai un choro, hai un llanto. Esos son os nervios que non saben como salir, si salen en sonrisa ou en lágrima. Sentimientos aí pouco diferenciados. Pero están aí. Aí está aí o xuez colocando esa línea. Non queremos ver un metro de ventaxa. Os papis por atrás. E aí dan esa salida. Aí temos os pitufiños.
encarando aí esta recta. Estes 200 metros que habrá aquí aproximadamente, non sei, máis ou menos. Aí xa están as medallas preparadas para esta entrada en liña de meta. ¡Ay, eses berriños! ¡Vamos a animar! ¡Eses aplausos son máis pequenos! ¡Ahí están entrando en línea de meta! ¡Muy bien! Aí Viñavia tamén acompañando ao seu irmán. Aí ven tamén Antonciño. Aquí están todos os pequerrechos. Aí recibindo o seu agasallo, a súa medalla de campións. Aquí nesta liña de meta. Medalla ben merecida. Noraboa, pequeniños e pequeniñas. Miguel, que pasa? Vin pasar por aí un tamén con boa pinta, Antonciño, que contento vas, tío. Muy ben, muy ben. Llavia igual, os dous grandes corredores. Vanlle dar caña ao papi. Luis, deixoute atrás. Estás sudando. Bueno. E con esta última carreira dos Pitufiños damos concluída esta 39 edición da carreira de Leiro. E ahora quedan as partes máis importantes, eses premios económicos que temos para a carreira absoluta do 10, eses premios económicos tamén para a clasificación de clubes, que eu sei que hoxe hai moita expectación. Hai aquí un par de equipos que hoxe nivel alto, así que xa ten aí Paco na súa custodia eses trofeos económicos, tanto para clubes como tamén para absoluta. Señora María, moi buenas.
Crashing through the sky, alright. I'm screaming to the stars, collide. I'm telling everybody, that's right. We all got the spark, we all got the spark tonight. Taking back the way we are, 'cause that's just the way we are. I'm crashing through the dark, well alright. We all got the spark, we all got the spark tonight.
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Aí está, a vista de Páxaro, solemne, vixiante, impoñente e poderosa, e o menir do Ribeiro, que cos seus 10 metros de altura é a raíña que coroa e presida a maravillosa e singular Serra de Pena Corneira, monumento natural situado nos municipios de Leiro, Carballeda de Avia e Avión. Rodeado dun espectacular patrimonio, aquí tamén houve unha fortaleza medieval, a do temible cabaleiro galego Airas Pérez, que non só a reter no lugar o herdeiro ao trono de Castela, o futuro rei Alfonso VII. Este increíble monumento de millóns de anos rexe un espectacular espazo conxugado entre diferentes formacións rochosas e bolos graníticos, árbores que conviven nunha perfecta armonía xunto co resto de flora que cohabita no lugar e unha fauna que lle engade unha fermosa melodía a este extraordinario labirinto. Foi o vento de auga que me esculpiron magistralmente cada elemento. É así que este enclave ben podría ser a perfecta obra mestra dun artista, no que a man do home apenas participou, creando un dos espacios naturais protegidos máis extensos e fascinantes de Galicia, idóneo para descansar, camiñar, pero tamén para desafiar a gravidade practicando a escalada. E así, só neste lugar poderemos descubrir o valor do tempo, que habitualmente voa, pero aquí, entre nubes, melodías encantadas e unha abrupta natureza, paraliza os nosos pensamentos para conectarnos co mundo celestial. Entrega de trofeos, vídeos todos hacia aquí. Así empezamos con esta entrega. E mientras vos vades acercando, quero darlle moitas gracias
de parte da organización, a todos os voluntarios, a todos os integrantes de Atletismo Arenteiro por estar aí apoiando, voluntarios aquí do propio pueblo que axudaron tanto por parte do Concello como voluntarios altruistas que viñeron aquí a apoiar. Gracias a todos eles. Gracias tamén á Protección Civil de Boborás, tamén a de Cortegada e a da Mancomunidade do Ribeiro por axudar. Gracias a todos eles, tamén Guardia Civil que andaba por aí. E sin máis, vámonos a esa entrega de trofeos. Así que vamos a empezar pola categoría de pitufos. Sí, xa temos aquí todo colocado. A ver si veñen para a entrega. Andaba por aí antes Luis. Xa temos aquí a Marián e a Dora para daros os agasallos. Señor Luis, arrímate para acá. Aí colocando os últimos detalles para o fotogol. Que a verdade é que non sei como diron feito, se foi a través da Diputación ou do Concello para pedir un día así tan bo como hoxe. Eso que fai o Concello? Copia por triplicado, non? Fano polos medios de comunicación para que teñan aquí todo perfecto. Estaba aquí, son como Satanás, estou na orella. A verdade que o día maravilloso. Ano pasado que hubo tormenta, que me acorda que estábamos na entrega de premios e caían uns gotos gordísimos. Pero hoxe o Luis esmerouse e dixo, nada, isto se ten que vir perfecto. Sobre todo para poder estar aquí todos e disfrutar desta entrega de trofeos. En la que sei que xa empeza a ver aí algo de fame. Vamos a aguantar. Así que vamos a empezar por pitufos, categoría pitufos femenina. Así que vamos a chamar aquí a este podium. Axudarémolos a subir a Aura Salvado nese tercer caixón. Segundo caixón para Aitana Pérez e primer caixón para Mía Fernández nesta categoría pitufos femenina. Que os suban aí o caixón. Aura para o tercer caixón, Aitana para o segundo e Mía para o primeiro. Aí vai. Arriba. ¡Epa! Aí temos a Mía. E falta Aitana e Aura. Aitana e Aura, non sei se andan por aí. Non vemos. Bueno, pois vamos facendo logo entrega a Mía, que aí recibe toda seria. Sonríe Mía sin medo. Aí, home, aí, grande. Aí, guapa. Aí, esos brazos arriba, como unha campeona. Moi ben, Mía nese primeiro posto dos pitufos. E ahora na categoría pitufos masculina, Breixo Bugallo no terceiro lugar, Lucas Novoa no segundo, Luca Quillupangui Souto no primer caixón. Así que temos no primer caixón a Luca, no segundo a Lucas e no terceiro a Breixo. Así que aí temos a Lucas e a Breixo aí recibindo esa medalla nesta categoría de pitufos. E o primeiro era Luca, pero non o vemos. A mellor marchouse. Epa! Pasamos á categoría pre-Benjamín femenina. Tercer caixón para Avia. Onde andas, Avia? Segundo caixón para Emma Pérez. E primer caixón para Maya. Que Maya fixo unha carreira moi chula, liderando aí o inicio da carreira. Maya, súbete aí a ese primer caixón.
campeona, ahí arriba, el hop, vamos, ahí está. El tercer caixón para Avia, arriba Avia, toda contenta, ahí estás. Y ahí Chefai Moncho, esa entrega de medalla. Moncho, podes decir que é corredora local, non? Corredora local, podes decir, o que? Oh, total. Aí temos este podio da Prebenxamín femenina. Pasamos a Prebenxamín masculina. Tercer caixón para Enzo. Tercer caixón para Enzo. Segundo caixón para Nico Camino. Y primer caixón para Diego Soto. Diego Soto. Voy a romper un momento a foto, pero por si acaso. Y ahí tenemos este podio de categoría Prebenxamín. Aquí hay cobertura. Muy bien ese podio. Vale, pasamos a la siguiente categoría. Eran obedientes, no se movía ningún. Pasamos a la categoría sub-10, sub-12 femenina. Se ha perdido papeles. En esta categoría sub-12, sub-10, sub-12 femenina. Tercer caixón para Alba Soya. Segundo caixón para Carol Rivera. El primer caixón para Lara López. Lara López. Tenemos ahí a Luis. Ahí se soben Lara, Carol e Alba neste podio da categoría sub-10, sub-12. Ahí le van ese agasallo, esa caixinha ben chula. Nesta categoría sub-10, sub-12, aplausos para elas. Chamamos na categoría sub-10, sub-12, categoría masculina, que se vayan acercando no tercer caixón. Alessandri Costa, segundo caixón para Roque Garrido, el primer caixón para Ángel Rodríguez. Aí temos no tercer caixón Alessandri, ca súa carreira de Lugo, el corre con nós, aí está todo contento. E a Ángel Rodríguez, que tamén antes estaba preocupado ca clasificación, pero foi a arreglar e aí está, nese primeiro posto. Non lo veo Ángel, non lo veo Roque e Alessandre. Pasamos á seguinte categoría. Categoría sub-14, sub-16 femenina. Tercer caixón para Irene Balado. Segundo caixón para Nijal Gerada. Y primer caixón para Laura Porto. Así que tenemos no primer caixón a Laura Porto, no segundo caixón a Nijal e no tercer caixón a Irene. Ahí tenemos arriba en ese podio. Fan entrega destes agasallos. Esa caixinha aí serigrafiada co seu posto. Aplausos para ela nesta categoría sub-14, sub-16 femenina. Aí se xuntan pa foto. Malabares, foto bonita. E mentras imos chamando a categoría masculina a Tomás Fernández no tercer caixón, a Xuel Franco no segundo caixón e a Hugo Domínguez. Hugo Domínguez, o primer caixón. Podes decir que xa son famosos, que se están saliendo en YouTube en directo ahora mismo. Calquera que poña en YouTube e quera ver o streaming, pon carreira de Leiro
A Carreira Popular de Leiro, y aí estaría vendo en directo esta entrega de trofeos. Aí lle fan entrega tanto a Hugo, a Joel como a Tomás. Ese aplauso para eles. Aí se soben os tres para esta foto. Nesta categoría. Y ahora vamos a pasar para a categoría sub-18. Sub-18 que correron a carreira do 5K. Categoría sub-18. Primer caixón para Pablo Gavián. Segundo caixón para Oyer Galán. El tercer caixón para Alejandro Cabo. Nesa categoría sub-18. Categoría sub-18. No hay... No hay que comprobar nada, Y ahí tenemos, primer caixón para Pablo. Segundo caixón para Oyer Galán. Y también estaría Alejandro, que no está. Y ahí sería ese podio que les corrieron a 5K en esta categoría sub-18. Que se no te quedó Barça. Pasamos. Que será un pai. Pasamos a categoría absoluta do 5K. Clasificación femenina absoluta. Tercer caixón para Marta Mojón. Segundo caixón para Purificación Vanegas. Y primer caixón para Ángeles Rodríguez. Nesta carreira do 5K, categoría absoluta. Aí temos a Marta, delante do atletismo enteiro. A Purificación de corredores polo Miño. E no primeiro posto, aí temos a Ángeles Rodríguez. Nesta absoluta femenina da 5K. E aí fan a entrega a Purificación e a Marta Mojón. Marta Inés el tercer caixón. E aí levan ese obsequio. Aplauso para elas. A ver si collen aí nese caixón para a foto. Arriba, sin medo, ahí, opa. Y ahí tenemos ese podium da absoluta femenina do 5K. Pasamos a masculina do 5K. Tercer posto para Jordi Silva. Segundo posto para Manoliño Besteiro. E primer posto, que tamén quedaba de primeiro na categoría sub-18, pero como non son acumulativos, chamamos a Carlos de la Torre para o primer caixón. Aí se sobe Carlos de la Torre o primer caixón, que tamén sería primeiro na sub-18, pero como decíamos, como non é acumulativo, dáselle o de maior rango. Aí está, no máis alto da absoluta do 5K. Aí os temos con este obsequio. Distintas bodegas aquí do entorno que aportaban tamén ese obsequio do maletín ou botella de viño. Aí está, a foto tamén está moi bonita, sí señor. E aí temos ese podio da absoluta do 5K.
Pasamos ahora a categoría sub-20 femenina. Unha única integrante ao podium, a primeira participante, así que categoría sub-20, sub-23 femenina, chamamos a Lara Pinciroli. Si está por aí Lara, fixo 55 minutos. Aquí temos a Lara que se vai subir a ese primer caixón nesta categoría sub-20, sub-23 femenina. Aí lle fai entrega Paco do Sequio de primeira nesta categoría. E na categoría sub-20, sub-23 masculino temos no tercer caixón a Marcos Álvarez, segundo caixón a Marguel Galán e primer caixón a Jacobo Soto. No primer caixón. Aí está Marquel no segundo caixón. Terceiro caixón sería para Marcos e primer caixón para Jacobo, que non sei se estarán. Falleito aí a entrega. Aí está, entregándolle a Marquel ese segundo posto. Solo para comida, para comida por polo, para llevarte un polo. Josu, chamante aquí. Pasamos a categoría senior femenina. E no primeiro posto de atletismo arenteiro, Patricia Varela. Única participante, primeiro posto senior femenina, Patricia Varela. Aí se sobe o primer caixón de senior femenina, Patricia Varela, 42 minutos. Ahí está Luis, representación de equipo, ahí entregándolle ese trofeo a Patricia en senior femenina. En la senior masculina temos no tercer caixón, desde Correcamiños Ourense, Adrián López. Segundo caixón para Germán López. E primer caixón para Alejandro Cadalla. Nesta categoría senior masculina, que aí veñen. Tercer caixón para Adrián López. Segundo caixón para Germán López. E primer caixón para Alejandro Cadalla. Nesta categoría senior masculina temos a Alejandro, estaríanos Germán, que non o vemos, nin Adrián. Bueno, pues facemos ya entrega a Alejandro Gadalla deste primer caixón nesta categoría senior masculina. Aí, aplausos e foto para él neste primer caixón nesta categoría senior. Pasamos a categoría máster A femenina. Tercer caixón para Beatriz Rodríguez. Segundo caixón para Alía Fernández. Ah, estás aquí. Pues súbete aí ao tercer caixón. Alejandro, espera, vente pa foto. ¿Dónde estás aquí? Que aquí tiñamos a Adrián de senior masculina. Tercero na categoría senior masculina. Aí está. Gracias, Luis. Aí fan a entrega a Paco Caldeleiro. Adrián López, a esta categoría senior masculina. Pasamos a siguiente categoría, que sería Máster A femenina. E temos tercer caixón para Beatriz Rodríguez, segundo caixón para Alía Fernández e primer caixón para Nerea Conde. Na categoría Máster A femenina, ahí tenemos a Nerea, a Alía Fernández y a Beatriz Rodríguez. Ahí Nerea desde Sprinter Ourense.
a Liga del Atletismo Arenteiro. Ya Beatriz, desde Independientes de Maside. Ahí tenemos la categoría Máster A femenina. Pasamos, mientras sacamos a foto, pasamos a categoría A masculino. No tercer caixón, un coñecido corredor do Carballiño, Albino Fernández. No segundo posto, Emilio Pérez. E no primeiro, José Manuel Corral. ¿Dónde anda Corral? Para recoller. Marchou. A ver se colle alguén en representación. Sube aí, Alex. Aproveita, saborea. Esta foto non vas perder. Así que, Alex, tú súbete no primeiro. Sí, que Corral quedou no primeiro posto. Así que temos en representación de Corral. Aí recolle Alex o seu trofeo. E aí temos Albino, aplausos para ele nesta Máster A masculina. Pasamos a categoría Máster B femenina. Terceiro posto para Elena Pérez. Segundo posto para Lucía Peón. E primer posto para Marina Losada, que ven desde Correcaminos Ourense. Lucía desde Atletismo Arenteiro. Aí temos a Lucía. E aí a Elena, aí nese tercer caixón, aí lle fai a entrega. Messi, entrega aí a compañeira de clube. Aí está Luis facendo esa entrega a Lucía. E aí se intentan subir tanto Lucía como Elena ese primer caixón. Aí está esa Máster B femenina. Pasamos a Máster B masculina. Tercer caixón para Julio Nova, desde o Atletismo Arenteiro. Segundo caixón para Fernando Fernández. E primer caixón para Amador Pena. Nesta categoría Máster B masculina. Vale, perfecto. Ahí se sube en representación. Y ahí tenemos este podio da Máster B masculina. A Amador, a Julio, el representante de Fernando. Muy bien, aplausos para ellos. Máster B masculina. Pasamos a Máster C femenina. Tercer posto en esa categoría que así vamos llamando a Máster C femenina. Tercer puesto para Pilar López. Segundo puesto para Noli Rodríguez. El primer puesto para Ángeles Iglesias. Ángeles Iglesias, no primeiro posto nesta categoría Máster C femenina. Así que diríamos a Pilar, a Noli y a Ángeles. Categoría Máster C femenina. Aí se soben, faltanos Pilar. Pero vamos haciendo esta entrega a Noli Rodríguez y Ángeles Iglesias en esta categoría Máster C femenina. Ahí estemos. Foto reagrupada en esta categoría Máster C femenina. Pasamos luego a categoría Máster C masculina. E facemos chamamento. Tercer caixón a Manuel Rodríguez Garrido. Segundo caixón a José Suárez Leis. E primer caixón a José Manuel Fernández Márquez. Nesta categoría Máster C masculina. Ahí se van a subir a este podio en categoría Máster C. Máster C masculina.
Fáltanos José Manuel Fernández, pero bueno, vamos a ir haciendo entrega. Tanto a José Suárez como a Manuel Rodríguez. Pasamos a siguiente categoría, Máster D masculina. Tercer caixón para Manuel Pérez. Segundo caixón para José Benito Gómez. El primer caixón para un clásico, un gran corredor ano tras ano, a Saturnino. Saturnino desde corre camino Sourense. Arriba. Ahí tenemos a Satur. Nese primer caixón nesta categoría. Máster D masculina. Y ahora, después de esta foto, vamos a pasar a categoría reina absoluta femenina do 10K. Tercer posto na categoría absoluta, Antía Rodríguez. Segundo posto para Uxía Rodríguez. El primer posto nesta absoluta, Tina Fernández. Ahí tenemos el podio de esta absoluta femenina. Tanto Uxía como Antía también levarían trofeo na senior, pero como no son acumulativos, pues ahí están en ese segundo e terceiro posto. Ahí fan a entrega desta absoluta do 10K a Tina, Uxía e Antía. E aí con ese premio económico tamén. Foto para elas con ese agasallo. El premio económico que se dá para vir a Leiro tomar aquí un pulpiño un domingo a mañá e un café. Pasamos a absoluta masculina. 39 edición de carreira aquí en Leiro. Tercer posto, corredor do equipo organizador, Jesse. Segundo posto para José Canda. Tamén corredor aquí do atletismo arenteiro. El primer posto e gañador. Moi peleado todo na última volta para Manuel Lorenzo. 32 minutos fixo, 0-3 desde o equipo Pinario. Y ahí os temos subindo podio. Ahí está subindo Manuel Lorenzo. Gran carreira. Por luego aquí estaba mal da Sociedad Gimnástica de Pontevedra. Y ahí temos no máis alto a Manuel Lorenzo. Segundo posto para José Canda. Gran corredor, madre mía. Muy pouquiño por detrás. ¡Allí se corro! Grandísima carrera del estrés. Gran duelo en esa última volta. Y ahora también pasamos a un momento muy importante donde todos estaban esperando a esta clasificación. Clasificación general por equipos. Moitos liaron a moitos compañeiros. Hai que vir, olvídate da comida da sogra. Hai que vir, hai que vir. Hai que ir a carreira de Leiro. Tiñan que ser mínimo 7, puntuado sexto. O tempo da suma. A suma dos puestos. Los 6 primeiros. Así que tercer clasificado desta clasificación
Chamamos o 6. Empezamos polo sexto. Veña, chamamos o 6. Sexto equipo en rematar. Eche o que hai. Si se poden acercar, que tamén van levar. Equipo Eche o que hai, que se acerquen. Quinto equipo, Sprinters Ourense. Y amigos, equipo de Sprinters tamén que se acerquen. Así imos rellenando aí o fotocall. Cuarto equipo, Michel, ¿dónde andas? Cuarto equipo, casi Cabo de Peñas. Cabo de Peñas, por muy pouquiño. O cuarto posto. Viñan con muchísima ilusión, incluso Michel que viña aí con el 15, dixo, vou igual. Tercer clube en subir. Este vai subir ao podio. Tercer clube, Corre Caminos de Ourense. Corre Caminos de Ourense, que se suba aí ao tercer caixón, ou polo menos representantes. O tercer caixón, Corre Caminos de Ourense. Segundo caixón, Sociedade Deportiva Compostela. Sociedade Deportiva Compostela. Balsa Lux, que se suba a ese segundo caixón. Os que podan, os que entren a ese segundo caixón. Y ahora chamamento a todos os corredores de atletismo arenteiro, porque se van a subir a ese primer caixón. Atletismo arenteiro alto do caixón desta clasificación por clubes. Bonita foto y vamos a sacar ahí con ese fotocall de fondo de todos os patrocinadores e colaboradores desta 39 edición da Carreira Popular de Leiro, neste entorno maravilloso aquí de Río Avia, nesta zona do Salgueiral. E aí temos esta grandísima foto, gran imagen aérea donde estamos vendo este podio desta clasificación por clubes, donde aí está de sexto Eche o que hai, quinto Sprinters Ourense, cuarto Cabo de Peñas, terceiro Corredores de Ourense, segundo Sociedade Deportiva Compostela, e primeiro Atletismo Arenteiro. Señores e señoras, moitísimas gracias por vir hoxe aquí a correr, por vir pasar unha gran mañá. Gracias ao público, gracias aos voluntarios e a todos os colaboradores e patrocinadores. E para o ano a 40 edición. Así que verémonos para o ano aquí nunha edición máis. E tamén se poden vir os colaboradores hasta aquí e os voluntarios para sacar unha foto, que é unha foto ben bonita. Acercadevos aquí a podium, que o merecedes e moito, porque senón este tipo de eventos son casi imposibles de facer, porque aquí tedes metidas e invertidas moitas horas personales, moitas horas familiares, algunha discusión habría por aí, no, que teño que axudar. Así que moitas gracias aos voluntarios, porque sodes unha parte importantísima. E tamén a todos os traballadores do Concello que tamén hoxe están aquí. A xente que, como a Josu, bueno, todos eles que fan que isto estea perfecto, que estea limpio, que estea, bueno, perfectísimo po día doce. Así que ese aplauso grande para todos eses voluntarios desta Carreira de Leiro, esta 39 edición. Entre eles esos voluntarios, pues temos xente de aquí, do propios corredores de atletismo arenteiro, amigos de amigos. Así que moitísimas gracias.
parte desta carreira, ou gran parte desta carreira é vosa. Señores, vémonos na 40ª edición.